O próximo mércores ás 12 da mañá inaugúrase oficialmente a Feira da Educación no Auditorio de Ribeira. Dende entón e ata o domingo a vila acollerá preto dun cento de iniciativas nas que colabora todo o tecido educativo do municipio. Chegamos con este ano á quinta edición da Feira de Educación. É unha programación que se ven demostrando que xa está consolidada e que, dende logo, é un proxecto que, se sigue adiante e consigue esta consolidación, é gracias á implicación de todos os distintas partes que conforman o sistema educativo. Queremos, dende aquí, polo tanto, agradecer a todo o tecido educativo do Concello de Ribeira, os centros de ensino, o profesorado, os alumnos, as asociacións de pais e nais, as asociacións e academias, toda a implicación e a posta, digamos que en escena, en estas actividades que se organizan na Feira de Educación. Entre o mércores e o venres pola mañá, os protagonistas serán os escolares con actividades específicas para eles. Polas tardes e durante a fin de semana, a feira estará aberta a todo o público, con interesantes obradoiros e actuacións como a de Aldaolado, enmarcada na Rede Cultural da Deputación. O peche da feira terá lugar o domingo día 22, cunha gran festa de clausura a partir das 5:30 da tarde, amenizada por varios grupos de música e baile tradicional.